Un total de 433 corredores de toda Galicia van participar este domingo 17 de abril na segunda edición da carreira popular Pilar Barreiro Senra que organiza o Concello de Lousame en colaboración coa Xunta de Galicia e Deputación da Coruña. Unha vez pechado o prazo de inscrición, este domingo correrán en Lousame un total de 433 corredores, 177 pertencentes ás categorías escolares e 256 da categoría absoluta. A praza Teodomiro Hidalgo converterase no epicentro do evento, xa que será onde se entreguen os premios e onde tamén se celebre a primeira edición do Mercado Labrego e Artesán de Lousame, que reunirá unha veintena de postos con produtos do sector primario da comarca. Ás 9 terá lugar a apertura de recollida de dorsais na praza Teodomiro Hidalgo e a partir das 10:30 darás inicio ás carreiras. O Concello de Lousame entregará medallas a todos os participantes das categorías Pitufo, Prebensamín, Bensamín e Alevín, e trofeos para os 3 primeiros homes e mulleres da carreira absoluta, outros 3 trofeos para os gañadores de cada unha das 9 categorías restantes, e trofeos especiais aos participantes máis veteráns e aos 3 mellores atletas de Lousame na categoría absoluta. Ademais, todos os participantes serán agasallados cunha camiseta técnica conmemorativa da proba.